O día 8 de agosto, no centro urbano de Vila de Cruces, as carretillas tuneadas tomarán protagonismo. Trátase do cuarto Rally de Carretillas. Que este ano queremos, máis que nada anunciar que imos facer unha cousa nova, que é o do arte carretilleiro, que chamamos así, non saleu outro nome. Que, son estas carretillas blancas que vos lembran o mellor o porco daqui, de Porcart, ou a Caupárade, pois nós facémolo con carretillas. Porque, para empezar, que nos sale máis barato. Xa entregamos 4 carretillas, 2 foron para Silleda, para os grafiteiros que estaban en Silleda, que estuveron ali nas festas. Unha foi para Paco Lareo, outra para Lucía Dubra. Esta que temos aquí, imos já levar agora mesmo, canto levemos aquí, levaremos já a Armindo Salgueiros. A historia comezaba hai 4 anos da man dun grupo de mozos e donde xurdiu a idea de facer a competición. O rally conta con distintos tipos de probas, unha nun prado e as demais polas rúas da vila. As carretillas deberán estar tuneadas, o que é denominado arte carretilleiro. Os participantes deberán ir vestidos acorde coa decoración